Ola, son Marta Romero, traballo para unha das empresas do Grupo ENA. Recentemente tuve un problema que acabou dictando o Tribunal Superior de Xustiza que había vulneración de dereitos cara a min por discriminación lingüística. O meu problema era que eu, ao ser delegada dun sindicato como é a CIGA, desde 2017 empecei a remitir os meus escritos en galego, os meus mails pedindo información á empresa en galego. Nunca me daban esa información e sempre me poñían unha coletilla de que, por favor, escríbanos en español para poder atender su petición. Tuve que ir a Inspección de Traballo, Inspección de Traballo fixe un requerimento comunicando á empresa que tiña todo o meu dereito como traballadora do aeroporto de Santiago, ubicado en Galiza, que non era o meu problema que as jefaturas estuveran estruturadas en Madrid e que tiña que entender os meus escritos. Continuaron ca mesma coletilla nos mails, e entón puseme en contacto coa Mesa de Normalización Lingüística, da que son socia, levaron o meu caso á prensa, fixeron requerimentos á empresa tamén. Todo isto axudoume moito despois para ganar o xuízo de vulneración de dereitos. A Mesa incluso recurriu á ONU, e a ONU presionou tamén a empresa, somos conscientes deso, saliu en prensa todo o meu caso. Bueno, creo que é moi importante que nas empresas, polo menos as que seamos delegadas sindicais, teñamos un certo apoio por detrás, non? Xa sendo membros da Mesa ou afiliándonos a sindicatos importantes, para que vexamos que a loita non é tan difícil, a loita é unha cuestión de dignidade. Temos que darnos o noso valor, temos que axudar as compañeiras e compañeiros tamén. No meu caso, a pesar de que a empresa decidiu abrir un protocolo de acoso ascendente simplemente por falar en galego, seguimos para adiante, sempre xa che digo, co apoio do meu sindicato, que é a CIGA, co apoio da Mesa pola Normalización Lingüística. Agora xa non teño ningún problema na empresa, todo o contrario, xa me atenden os escritos, aínda que escriba en Madrid en español, en galego aténdenme perfectamente, parece que me entenden, e sigo ca miña labor. Eu animo a toda a xente, sobre todo as galegas e os galegos, a afiliarse á Mesa de Normalización Lingüística, unha polo trato recibido, unha porque se toman moi en serio as nosas reivindicacións, outra porque temos que darnos un valor á nosa lingua, ao noso pobo, para min é imprescindible, o sea, creo que é unha das mellores decisións que tomei, porque vexo que o traballo sí que ten resultados.